Flor da Marola naufragou cando faenaba na zona dos baixos das Xacentes, preto da Torre de Hércules. Só un home logrou saír con vida. Os outros tres que compoñían a tripulación non puideron salvarse. Náufragos. Desfeita. Estaba ida, non sabía... Despois imaginar, encontrarse joven, 5 fillos, sola. Eu a día de hoxe ainda veño aquí, a este sitio, e sempre miro onde foi o accidente, pois hai algo que se queda aí de por vida. En casa aquello quedó siempre. Mis padres, papá mejor porque tenía mejor carácter, pero los mismos no fueron nunca. Xa sendo moi maior, xa cerca dos 60 anos ou 60 e algo, pois dou volta para ver a súa nai, porque quería vela antes de morrer. E iso foi que morreu el diante de súa nai. Naufragar non é algo que suceda sempre lonxe da casa, en mares afastados, no alto mar. Pode suceder fronte á propia casa. E así sucedeu co Flor da Marola, que faenaba na ría da Coruña fronte ao porto de Mera, onde o barco tiña base e estaban as casas familiares de todos os mariñeiros. O mar é un medio hostil en calquera latitude e as costas son zonas de baixos que poden ser moi perigosos. A vista da Torre de Hércules á entrada da ría da Coruña atópanse uns baixos que chaman as Xacentes e que son responsables de moitos naufraxos. Neste lugar naufragou o 3 de febreiro de 1976 o Flor da Marola, do porto de Mera, con 4 homes a bordo: Juan Gómez, Andrés Rodríguez e Andrés Neira, que faleceron no naufraxo, e Manuel Neira, que foi o único supervivente. Me dixo unha veciña do lado da casa. Eu iba antiguamente a escola era de 9 da mañán a 1 e depois de 3 a 5 da tarde. Era o das 5 da tarde íbamos para a casa, íbamos 4 ou 5 xuntos rapaces, todos íbamos andando, e veo a veciña e me agarrou por o brazo e me dixo: Andrés, vamos para a casa de teus abuelos, que o barco do abuelo tuvo un accidente, e te quedas así e baixei para casa dos meus abuelos. Entón se deixei ben o movimento de que pasaba algo, pero eu ali non estaba ben. Eu creo que botei ali, non sei, non che podo asegurar, pero media hora, unha hora, marchei correndo para a casa da miña nai. Pero foi así, indo para a casa do colegio. Que nós vivíamos a 1 kilómetro ou 2 kilómetros aproximadamente, porque vivíamos cerca do faro. E meus abuelos vivían en Mera, no centro de Mera. E a mí me levaron para a casa meus abuelos, que habíamos vivido ali hasta os 11 anos meus, tú éramos ali vivindo, a casa dos meus abuelos. Pois marchamos para arriba. E por eso eu quería marchar xa para a casa de miña nai, para a nosa casa. Só ia pensando en miña nai, solo en miña nai. Porque o que estaba pasando xa estaba vendo, xa sabía que había pasado algo. Sabía que o desaparecido era meu pai. Eso xa se sabía. Pero naquele momento iba pensando en miña nai, e solo en miña nai. Desfeita. Estaba ida, non sabía... Despois imaginar, encontrarse joven, 5 fillos, sola. Teño a imagen de cando entrou na casa un cuñado de miña nai, o marido dunha irmán, que se levaban moi ben, que de toda a vida, depois sigo vindo moito os fines de semana a nosa casa, que cando entrou se colgou no pescozo dele, que eu de rodillas no suelo, que pensei que se rompera as rodillas, porque que eu fixe un ruido tremendo. Desolador. Eu viña da escola, salíamos da escola a mediodía, ou non sei, creo que era máis ben pola tardiña, ao mellor eran as 5 xa. E íbamos para a casa, vin pasar a meu padriño no coche, como moi lanzado, non? A miña madriña, que iba con el, fixo un gesto raro que eu lle notei como se pasaba algo, e que non lo quería decir. E seguiron, e despois, cando íbamos chegando á casa, había ali unha veciña que nos dixo: ide para a casa que morreu vos abuelo. E chegamos á casa,
Bueno, miña nai estaba chorando moito. Nada, meu pai non o creía, porque meu pai dicía, non pode ser, porque estuve vendendo con el no muro pola mañán o peixe, e salimos xuntos, eles iban para largar o aparello, e meu pai viña para a casa, para o Puerto de Lorbé. A mala suerte. Marchamos correndo para a casa e... que, bueno, pues... non sei, unha desgracia. Estaba pensando en cando chegara a casa como iba a estar a xente na casa, porque, bueno, miña nai non viviu moito con el, viviu de nena, pero el marchou, casouse miña nai, el xa marchou, e despois viña de vez en cando. E cando veu, estuvera vivindo na nosa casa un tempo porque anduvo co meu pai ao mar. Con moita pena, acordábase sempre do pai. O que pasa que, bueno, despois o tempo vai pasando e tes que seguir a túa vida, pero, bueno, miña nai, eu acórdome que de vela en algúns momentos chorando, Sí, o que pasa que, bueno, pues nunca falas esas cousas, pero sí que había, con pena. Sí, claro, sempre comentas e dis, bueno, porque teria que volver ao mar, porque el xa viñera para aquí para descansar despois de tanta vida traballando, e dicía porque teria que volver. Non sei por qué, pois tiña que gustarlle moito, moito. Loli garda moitos obxetos do seu pai relacionados co mar, que foi o único supervivente do naufraxio da Flor da Marola. Estes obxetos son esenciais na súa vida, porque o naufraxio determinouna, e velos e repasar mentalmente a historia de cada obxeto non ten unha componente triste, aínda que sí nostálxica, porque estes obxetos a unen ao seu pai. Un naufraxio sempre un punto de inflexión na vida da familia que o sufre. Creo que estábamos en clase de filosofía y coincidía que mi abuelo estaba ingresado en el hospital y a mí me llamaron a secretaría. Entonces, claro, llegué y vi a una vecina y lo primero que dije fue, Marisol, se murió mi abuelo. Y dice, no, a tu abuelo no le pasó nada, pero papá tuvo un accidente en el barco y entonces teníamos miedo que tú te enteraras en el autobús salir para casa y por eso te vine a buscar yo. ¿Y cómo están? Me dice, bien, están todos bien. Y dije, papá está bien, están todos bien. Entonces por el camino ya me vino diciendo que el señor Juanito y el señor Andrés se murieran. Y dije yo, ¿y el tío Nes? Y dijo, no, papá y el tío Nes están bien. Y cuando empezamos a bajar Canide, yo miré para el mar y vi el helicóptero que estaba... Dije, Marisol, cuéntame la verdad, porque el helicóptero ahí está buscando a alguien. Y dijo, bueno, es que el tío Nes no aparece. Claro, a mí me dicen, tu padre está bien, 2 murieron y el otro no aparece. Y dije, mi padre, otro tanto de lo mismo. Y luego yo entré en Mera a saludar a mis abuelos estaban fatal. Y luego ya me trajeron para aquí, que aquí vivían mis abuelos maternos. Y yo estuve aquí con mis abuelos, pero estuve 3 días sin ver a papá. Y entonces en mi cabeza no entraba que papá fuera el único que estaba vivo cuando todos los demás se murieran. Papá, cuando me vio llegar junto de él, pues los dos nos abrazamos, nos pusimos a llorar, pero mi padre era una persona, hombre, tenía una persona con mucho carácter, pero también era muy cariñoso y me dijo, bueno, no te disgustes porque esto es la suerte que nos tocó a nosotros y hai que seguir. Polo que me dixeron, polo que oín, foi unha cosa rápida porque foi un golpe de mar que os colleu desprevenidos cando viñan de volta para casa. Eu sei que normalmente meu tío iba no puente, que era o patrón do barco, e meu pai normalmente iba sentado no costado do barco frente a él. E iban normalmente charlando cando viñan para a casa do seu traballo. Normalmente era a situación que viñan, non quero dicir que ese día fora esa, pero é de supoñer que foi ese un golpe de mar, pois a meu pai veno coller pola espalda e
E foi así. Meu pai apareceu 38 días despois. Foi a aparecer a unha playa a Riazor, a Orzán. Non sei se foi no Matadeiro, se non, creo que foi na do Matadeiro, na playa que chaman o Matadeiro, no Riazor. Pero son 38 días moi duros. Cando apareceu foi outro golpe, outra vez, outro segundo golpe. Pero bueno, ao final sabes que onde está, o vas a rezar, sabes que está aí, que non aparece que ten que ser, debe ser o último que debe que pasar unha familia. E por desgracia, nos nosos pueblos hai. Xa casi estábamos convencidos que non iba a aparecer. E cando chegou a noticia de que aparecera, bueno, foi outro pau, pero ao mesmo tempo un alivio. Ao mesmo tempo, un alivio. E meu tío xa fouse. Meu tío foi que se salvou. Tampouco lle quixen nunca... Non sei, poñelo en un apuro ao pobre home, que tuvo bastante co que tuvo. Pois ao mellor pode pensar porque me pregunta isto ou porque tal. E non, son cosas que pasan, teñen que pasar e pasan. O pueblo de Mera é xente do mar de toda a vida. Meus tíos, todos, os irmáns de meu pai, todos foron mariñeiros. E, bueno, directamente xa van contando, vas oindo, vas tal. Monse Méndez é unha muller que ten un sentimento de proximidade co mar. O mar que lle levou ao seu avó e fixo que a súa vida estivera moi determinada por esta circunstancia. Pero ela racionaliza todo o que sucedeu e entende que os accidentes no mar non deben distorsionar a consideración do mar como un medio que propicia a vida de moitas familias e cun alto valor económico e cultural. A miña niñez cambiou, porque miña abuela decía que despois de morrer meu abuelo que tiña medo na casa. Ela sola, a casa estaba un pouco solitaria. E que tiña medo, a miña nai, mandoume para vivir con ela. E é verdade, pasaba mal, Pasaba mal, porque eu salir do colexo ás 5 da tarde, ter que coller o bus de miña abuela, vir marchar a meus irmás e os meus amigos para xogar e para xunta meus pais, meus irmás. Eu ir para ali, paseino moi mal, que a mí non me gustaba nada Maianca. E cando me casei e tuve que ir para ali, fun disgustada. E agora estou encantada, pero non me gustaba, porque marcoume eso, Foi a desgracia de a falta de meu abuelo e despois, ter que ir para ali, non sei, estar ali con miña abuela, miña abuela tamén o pasaba mal. Despois, gracias a unha veciña de Mera, miña nai levoume para a casa de volta. Porque un día fomos ao centro médico a Mera, fun con miña abuela, e estábamos ali e chegou miña nai. Daquela así que vin a miña nai, din a vida. Fun para xunta ela. E díxolle unha veciña, cando se iba, díxolle: Maruja, leva a rapaza para a casa, que xa ves que non se separa de ti. E levoume para a casa de volta. E hasta hoxe. É casualidades da vida que hoxe vivo na casa donde vivín con miña abuela. Sí, e hoxe, hoxe estou encantada. Eu a día de hoxe ainda veño aquí, a este sitio, e sempre miro onde foi o accidente, hai algo que se queda aí de por vida, eso quédache. Pero despois, co tempo as cousas teñen que ir cambiando, olvidándose, porque senón nunca olvidas a morte dun familiar e desa maneira menos, pero a vida ten que seguir. Estábamos na casa aquí, decidimos miña irmán, a Meseo, a maior, que está aquí tamén, decidimos ir a Ferrol, porque ela estaba casada con un marino militar, entonces decidimos ir a Ferrol, ela tiña un piso en Ferrol. Entonces fomos a Ferrol. E o pouquiño de chegar, chamaron á porta, fomos as dúas a mirar, era un primo noso que vive aquí ao lado, a máis un pariente que tamén vivía aquí, que chamaban o Carixo. E fomos a mirar á porta e vímolos, dice, que cosa máis rara. Entonces dixeron: somos nós, somos Pedro, somos Juan, a abrirnos que traemos vos unha mala noticia. Abrimos a porta e xa nos dixeron o que pasara. Sabíamos que Padriño había morto, pero como había 4 no barco,
non sabíamos toda a historia hasta que chegamos realmente aquí a Mera, non sabíamos a historia. E, bueno, foi unha tragedia moi grande porque, dicir yo a miña abuela, eu creo que o pasamos moi mal, para dicir yo, porque ela desde esa noticia ela xa non quedou ben, e quedou como un shock, nin choraba nin nada, pero despois sí, empezou a puxose peor. E daí para diante, pois nada, porque era unha cousa que eran moi unidos, e entonces eso afectou moito psicológicamente. A súa nai era moi pegada con él, cando chegaba do mar, pois dicíalle: mamá, xa cheguei, xa estou aquí e tal, e encariñaba moito, queríanse moito. Ela esperaba por él, e vio, xa se lle vía a sonrisa na cara, que non. E iso foi unha tragedia moi grande. Porque ela, claro, tamén o botou en falta todos os anos que el marchou para Venezuela. El retornou xa para velo a ela. Entonces aí ela, pois, desbordouse de nervios e nunca quedou ben. O mar a Andrés Neira trouxolle unha vida que cando menos foi exixente. Era un neno con 13 anos cando o mar levou ao seu pai. E el tivo que de algún xeito ocupar o seu lugar. Tiña 4 irmás máis pequenas que el, e a súa nai tivo que sacalos adiante cun enorme esforzo. Isto fai que Andrés mostre unha enorme admiración pola súa nai, e o relato da súa vida o emociona como é totalmente comprensible, e diremos que heroico. Costoulle tempo, moito tempo. Pero chegou un momento que dixo que non podía ser, que ela tiña 2 fillos que sacar adiante. Levoulle un pouquiño de tempo, pero saliu adiante. A pensión que lle daban era unha miseria. Procurou que non faltara nada, se puxo a traballar, a facer horas, mentre non estábamos no colegio. E ela debutou moito pichón. Porque, ademais, naquela época, no 76 non é o doxe. No 76 era moi duro. Nunha casa de alquiler, que non era nin nosa, había que pagar un alquiler. A verdad que a vida con ela se portou bastante mal. Bastante non, moi mal. A vida non a tratou nada ben. Nada ben, pero foi moi dura. Moi dura. Tuvo a suerte que nós nunca criamos problemas, que te podías haber metido en cosas malas, e ningún de nós tuvo problemas en ese aspecto con nós. E, bueno, imagínate unha muller sola, 5 fillos, nenos, jóvenes, moi nenos, te vas facendo adulto. Teño ido moitas noites a Xuntela de noite sentila chorar, e ir para Xuntela moitas noites, de verdade que sí. Ela, madre mía, moi orgulloso, moi orgulloso, porque además é unha santa de muller, moi boa muller. Non creo que non ten enemigos en ningún lado. Creo que nadie lle pode querer mal, creo que nadie. E se alguén lle fixo daño foi sin querer, seguro, segurísimo. É moi boa muller. En casa aquello quedó siempre. Mis padres, papá mejor porque tenía mejor carácter, pero los mismos no fueron nunca, porque eso estaba ahí y cuando veían... Mi tía se quedó con los niños muy pequeños y claro, eso es una responsabilidad que llevas encima. Además, gente de muchísimos años, gente que... Para mí el señor Juanito y el señor Andrés pues era como si fueran de casa, de la familia, porque eran buena gente y llevaban muchos años. Y luego, claro, mi tío ya era mi tío. Mamá era una persona muy depresiva. Y claro, yo a veces le decía, porque ella se quejaba, porque esto yo no lo quito de la cabeza en la vida. Y yo muchas veces decía: mamá, tienes que pensar que el que estuvo debajo del agua fue papá, no fuiste tú. Entonces nosotras tenemos que ayudarla. Pero ella no podía. Papá lo llevaría por dentro, él pensaría, pero
no lo demostraba tanto. Mamá les cambió mucho la vida, muchísimo. Incluso mi madre, que murió no hace mucho, va a hacer 4 años, y cuando estaba malita me decía, es que yo a ti no te lo puse nada fácil, ¿eh? Porque yo desde que papá tuvo el accidente cambié muchísimo. Dije yo, sí, mamá, pero no me lo pusiste fácil a mí ni a papá. Pero claro, cada uno tiene su carácter y no se cambia. Yo tenía 15 años, era una niña. Pero eso está ahí, ¿eh? Eso está ahí, te acuerdas y te pone un poquito los pies en la tierra. Te asienta y dices, bueno, la vida te viene un palo enseguidita, ¿eh? Y yo creo que me preparó mucho para otros palos que me vinieron después. Os irmáns de Jalines García, José Manuel e Carmen, que viviron a traxedia da morte do seu tío do mesmo xeito, hoxe queren vir ao Faro de Mera porque é un enclave privilexiado para contemplar o lugar onde o seu tío naufragou. É unha forma de lembralo, de dicirlle, por expresalo de algún xeito, que aínda está na súa memoria. Unha vez máis, corroboramos que cando alguén naufraga dun xeito sentimental, naufraga con el toda a familia. Acórdome que el veu, sendo eu unha nena de 14, 15 anos, era un home solteiro, entonces veu para estar aquí, pasar tempo ca súa nai, porque levaba moitos anos en Venezuela. O sea, el fixo servicio militar cando era 18 anos, por circunstancias da vida, el, pois, isto caeu preso polo régimen que había, el non estaba envolto en política nin nada, quedou preso por Franco, estuvo nun barco que chamaban Alfonso XII en Ferrol, aí estuvo uns anos, 2 anos, 3 anos, e cando retornou, pois dixo que non, que quería ver a súa moza, e a moza habíalle morto de tuberculosis. Entonces yo que se marchaba para Venezuela, e daí marchou para Venezuela. Entonces, xa sendo moi maior, xa cerca dos 60 anos ou 60 e algo, pois dou volta para ver a súa nai, porque quería vela antes de morrer. E como se aburría e tal, pois el decidiu ir ao mar con outros mariñeiros de aquí, e iso foi que morreu el diante de súa nai. Era meu padriño. Eu non o conocera hasta que veu de Venezuela, pero estaba registrado como meu padriño, sí. Contábame historias de Venezuela, contábame historias da niñez, sí, me gustaba estar con él porque, xa digo, eu era como unha filla para él, era como un segundo padre. Recordo que eu, como en esa edad, xa empezaba a fumar e me deixaba sempre de récord, unha cajetilla de récord con 3 ou 4 pitillos aí. Eu iballe facer a cama e entonces eu via os pitillos que me deixaba padriño aí. El xa sabía que era eu. Entón, o outro día volvíamos a deixar. O sea que, sí, tonterías, pero que che quedan gravadas para sempre. Eu era moi neno. Te acordo cando xogábamos con nós, cando, sobre todo, o que máis me chamaba a atención, que nós somos 5 irmáns. Era unha persona bastante reta, pero a miña irmá pequena fixo delo que lle dou a gana sempre, de ver chegar cansado do mar na moto, papá, ya va a dar unha... marchaba ca nena na moto a dar unha volta hasta o faro. E esa imagen a teño moi... Pois que é que máis teño? Depois teño moitas, que xogaba comigo ao fútbol, íbamos a xogar todos e el xogaba con nós, se poñía a xogar como un neno máis, pero con todos os rapaces, mozotes, de traballador, sempre lle gustaban as cousas moi dereitiñas, moi reta, ser serio. Me gusta que a miña palabra, dar a miña palabra, e me gusta que sea dala e que vai ao fin do mundo, e que non gañar a nadie. E sempre ir de frente pola vida
foi o que me enseñou el. A verdad que pouco máis te podía enseñar. Maduras un pouco antes, porque, bueno, tua nai fai o que pode, e ti estás axudando tamén no que podes, pero, bueno, despois, cando vas crecendo, sí, faz como pai, foi padriño de miñas irmás, de casi todas, menos dunha delas, que foi o padriño de bautizo, que era o que se salvou no accidente, que era o padriño dela. Ese foi o que foi de padriño de boda dela. Despois fun eu de todas. Claro que te sientes responsable. Cada vez que te sientes responsable. Sí, me sentí moitas veces. Sobre todo, mellor, cando podían ter algún problema ou mirar de que non se meteran en problemas, que nadie lles fixera daño. A veces, cando te encontras en un apuro de familia ou pois pensas que el arriba che pode botar unha man. A costa de Dexo, no concello de Oleiros, fronte a Coruña, é unha das costas máis fermosas de Galicia. E hoxe o mar Cabaña parece amable e apacible, pero nas súas augas, ao longo do tempo, moitos mariñeiros perderon a vida en naufraxos inevitables. O faro de Mera e a torre de Hércules trataron durante moito tempo de axudar aos mariñeiros e ségueno facendo, pero non sempre é posible que o leito mariño sexa un lugar confortable para os mariñeiros que descansan nel.